Bueno, pois imos aló entón. Bueno, pois bo día a todas as presentes nesta primeira xornada interuniversitaria galega sobre sumisión química e violencias sexuais. Quero dar a benvida a todas as persoas que estades aquí, pois especialmente, por suposto, as compañeiras que estiveron na organización, non? As compañeiras da Oficina de Igualdade da Universidade da Coruña, pero tamén da Universidade de Santiago de Compostela e da Universidade de Vigo, as persoas que nos acompañarán nesta mañán como relatoras, bueno, pois agradecerlles, por suposto, a súa disponibilidade por estar aquí, que será pois un placer escoitalas, e tamén a todas as persoas presentes darlles as gracias, porque a verdade é que a iniciativa pois tivo moi boa acollida. Temos agora mesmo 75 participantes que seguramente pois poderán subir un anaquiño nos próximos minutos, porque estas cousas, sobre todo online, pois aínda menos se chega puntual. Agradecervos, polo tanto, a todas as persoas que estades a outro lado, non? Ben, simplemente quería dicir, non, nesta presentación bueno, eu son a directora da Oficina de Igualdade da Universidade da Coruña e quería explicar un pouco o porqué, non, desta iniciativa que estamos facendo aquí hoxe, pois como digo, a Universidade da Coruña xunto coa Universidade de Santiago de Compostela e coa Universidade de Vigo. Antes deste encontro interuniversitario, houbo outras iniciativas a nivel universidades, tanto na USC como na Universidade de Vigo se fixeron distintas actividades en relación coas violencias sexuais e co tema da sumisión química, e tamén aquí na UDC, precisamente agora fai exactamente un ano, o 31 de marzo do ano 2022, tivemos un encontro similar pois con outros profesionais, con outras perspectivas sobre este fenómeno tan grave, tan complexo, pois máis prevalente quizáis do que podemos pensar ás veces a simple vista, non? Entón, despois de facer esas distintas iniciativas a nivel universidade, pois pensamos, non, entre as tres universidades, que queremos poñer o foco neste asunto que nos parece da máxima relevancia, en xeral, por suposto, as violencias machistas e as violencias sexuais, pero especificamente nesta modalidade tan grave, non, que é a sumisión química. Vimos coa lei do solo si é si que agora pois as penas son máis graves para esta modalidade, que antes era un simple abuso sexual e agora pois parece que sí que se encadrou penoloxicamente dunha forma máis severa, atendendo, non, a esa realidade pois social e criminolóxica que hai detrás. E por iso pois decidimos as tres universidades sumar esforzos, como digo, e traballar en rede, que é algo que tanto nesta como noutras iniciativas nos axuda moito, traballar as tres universidades xuntas para pois tratar de atraer a máis público e poñer, como digo, pois o foco, os nosos esforzos e o noso traballo neste asunto que pensamos que require, non, de formación, require de sensibilización, require, en definitiva, pois de darlle voz a eses profesionais que pois nos poidan ilustrar dende diferentes ámbitos. Veredes aquí que hai pois nesta xornada que eu despois irei presentando as diferentes relatoras, unha persoa que ven pois do mundo da medicina, outra persoa que ven máis do mundo xurídico e de atención ás víctimas, outra persoa do xornalismo e outra persoa que ten formación como antropóloga que traballa tamén neste ámbito das violencias sexuais e ocio nocturno, e nos vai poder tamén ilustrar sobre este tema dende unha perspectiva distinta. A nosa idea é ter pois a perspectiva máis ampla posible, como digo, deste fenómeno tan complexo. Bueno, non quero robarlles máis tempo ás persoas as que realmente vindes a escoitar, non? Simplemente, antes de dar paso ás miñas compañeiras, que dirán tamén unhas palabras de benvida, as miñas compañeiras das unidades de igualdade de Vigo e de Santiago, pois unha vez máis dar as gracias ás compañeiras da Unidade de Igualdade de aquí da Universidade da Coruña, especialmente a María José
Abad que está pois levando toda a parte técnica do encontro, tamén levou toda a parte de deseño e de difusión dende a UDC, tamén, como non, as compañeiras de Vigo e de Santiago, as relatoras que van participar, moitísimas gracias pola vosa disponibilidade, e tamén, como non, as persoas asistentes a este encontro que desexo, espero que sexa do voso interese e que vos resulte útil. Sen máis, se a miña compañeira Águeda da Unidade de Igualdade de Vigo quere dicir unhas palabras de benvida, sería agora o momento, Águeda. Moitas gracias. Bueno, grazas, Ana. Bueno, pois en primeiro lugar tamén dar a benvida a toda a comunidade universitaria galega, non? Que inscribiuse a estas xornadas, que iniciamos, é a primeira iniciativa que temos con este formato as tres unidades de igualdade, as tres universidades galegas, e creo que está a ser por o número de inscripcións un éxito, así que teremos que tomar nota e repetir esta fórmula. Por outra banda, tamén agradecer moitísimo á Oficina de Igualdade da Universidade da Coruña, que realmente foi a que levou o peso de toda a organización destas xornadas, especialmente a directora Ana Neira e a subdirectora María José Abad, e por suposto a todas as expertas e expertos que van a abordar dende diferentes enfoques un fenómeno non moi preocupante que moitas veces afecta a xente máis nova e nas universidades temos o alumnado, non? As alumnas que moitas veces tamén poden ser vítimas deste tipo de cuestións. Temos tamén uns retos, parece ser que van a instalarse en Galicia 4 centros de crise 24 horas, entón toda a reflexión que fagamos ou estes avances en torno a como intervir en estes casos e como previr, que é o máis importante, penso que va a ser pois unha aportación máis non para mellorar e para de algún xeito ir erradicando non, as violencias machistas e as violencias sexuais en xeral na nosa sociedade. E por último, únicamente quixera facer un apuntamento de que tamén as tres universidades galegas estamos organizando a 8ª edición das xornadas universitarias galegas en xénero, que este ano a sede vai ser Vigo, a Universidade de Vigo, no edificio Redeiras que está no Berbés, o 9 de xuño. Hoxe vamos a sacar a convocatoria para recibir as comunicacións e, bueno, non quería perder a ocasión de divulgar por se alguén se anima. Tamén temos 3 mesas temáticas: investigación con perspectiva de xénero, docencia con perspectiva de xénero e violencias de xénero, que o coordina tamén Coruña. E, por tanto, bueno, animarvos porque, bueno, xa estamos na 8ª edición e iso é un éxito para este tipo de eventos e de algún xeito tamén poñer en valor que este traballo en rede entre as tres unidades de igualdade pensamos que é outro xeito de xestionar a universidade e en ese sentido, pois, vamos, é algo que para mí que é algo moi que nos fortalece as tres, non? Nada máis, grazas ás ponentes e á xente que inscribiuse, e xa paso a miña compañeira Marta da Unidade de Igualdade da Universidade de Santiago. Bueno, pois, bo día a todas e a todos, pois desde a Oficina de Igualdade da Universidade de Santiago non nos queda máis que sumarnos os agradecementos ás compañeiras da Coruña, en particular a Ana Neira e a María José Abad, que lideraron este proxecto o que nos sumamos con moito interese, igual que Vigo, e apuntando un pouco as palabras que dixo Águeda, pois doutro xeito de xestionar a universidade e de traballar tecendo redes, traballando horizontalmente, que como se traballa un dos métodos de traballo do feminismo. Non? Nos, como ben apuntou Ana Neira na súa presentación, fixemos unha experiencia piloto ano pasado, no mes de novembro, que nos devolveu pois varias ideas importantes. Primeiro, e a máis relevante, pois unha importante demanda por parte do alumnado deste tipo de formacións. E segundo, unha preocupación moi forte e que debe ser abordada de forma multidisciplinar,
como van facer as ponentes e os ponentes nesta xornada. Necesitamos pensarmos todas xuntas e xuntos estes non novos delitos, pero sí delitos cada vez máis con máis incidencia, sobre todo para unha franxa de idade na que está o noso alumnado, e pensarmos pois, desde esa perspectiva na que creemos un mapa de ideas conxuntamente. Non quero facer perder máis tempo ás persoas que convidamos, as que lle agradecemos moito que estean aquí, que participen, e sin máis, pois, espero que aproveitemos todas e todos moito esta xornada. Moi ben, pois moitísimas gracias, compañeiras, polas vosas palabras.